Sanidade vacinou este sábado na provincia de Ourense a máis de 1.600 persoas de entre 50 e 55 anos. En Galicia foron máis de 14.700 persoas as vacinadas. O Concello de Maside está a executar unha das principais reformas deste ano co cambio do saneamento e mellora da súa rúa principal. A Xunta adxudica a reacción do proxecto de iluminación da Ponte Esperela sobre o río Avia na estrada O209 en Leiro. Ola, que tal? Moi boa noite a todos. Comezamos esta semana, unha semana ademais na que tamén estamos de aniversario, un aniversario especial. Hoxe cúmprese ademais un ano dende que comezara o estado de alarma. Unha xornada como a onte, o presidente do Estado daba esa rolda de prensa para informar de que decretaba o estado de alarma en todo o territorio e o confinamento obrigatorio, e o día seguinte, o 15 de marzo, pois entraba en vigor ese estado de alarma. Esta fin de semana cumpríase tamén ese ano dende que o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, declarara a emerxencia sanitaria en toda a comunidade autónoma. Levábamos a días tamén nos que os colexios pechaban, pero dende esta fin de semana tamén pechaban os comercios, a hostalería, dende esa comunicación do presidente da Xunta de Galicia. Tamén moitos concellos tomaban medidas, entre eles o do Carballiño. Un día 13 de marzo do ano pasado tamén informaba en rolda de prensa que pechaba tamén os parques municipais, que pechaba todas as instalacións municipais para evitar os contagios, e pedían todos que nos quedáramos na casa para evitar eses contagios. Pois un ano despois, seguimos todavía informando, desgraciadamente, deses contagios, pero afortunadamente tamén estamos a informar das vacinacións fronte ao coronavirus. E como decíamos, facendo ese repaso habitual os datos da pandemia do coronavirus aquí na nosa contorna, esta fin de semana, por exemplo, na comarca do Carballiño, onde máis cambios se produciron foron durante esta fin de semana. O Carballiño mantén hoxe os 7 casos os que chegaba a fin de semana, Boborás baixaba os 10, e hoxe tamén os mantén, e Maside subía ata os 10 casos activos, e hoxe luns mantén tamén ese número. Continuamos con 5 concellos en toda a comarca do Carballiño que están libres xa de coronavirus. A comarca sobe hoxe o número total de casos activos de coronavirus ata os 28, unha cifra que se balancea pola evolución de varios concellos, entre eles o Carballiño, Boborás e Maside. No Carballiño, hoxe os datos mantéñense nos 7 contaxiados, tras a subida dun caso esta fin de semana. Boborás é o concello que se atopa no nivel máximo de restriccións sanitarias. Hoxe os datos establecense nos 10 positivos, os mesmos que dende o sábado, no que baixou 3 casos. Maside amosa certa preocupación co aumento na pasada semana debido a 2 brotes. Hoxe mantén 10 contaxios, tras pasar dos 8 o pasado sábado. O comité mantén a Maside en vixilancia e mañá decidirase se toman medidas máis restrictivas. Que eu sempre dixen que non falaba de COVID, non falaba de datos desde o principio da pandemia, pero sí, esta semana sí que nos toca un pouco estar alerta, un pouco, pois, o sábado mismo me chamou o xerente Félix Rubial, que claro, estamos en especial seguimento, o Concello. É unha mágoa porque de verdade que íbamos ben, estábamos nun caso, estábamos dentro do que cabe pois un pouco tranquilos, pero un brote familiar con 6 enfermos de COVID pois nos fixo disparar, e bueno, hai outro pequeno gromo aquí dentro xusto do núcleo de Maside, que bueno, se nos disparou a 10, é unha mágoa porque se fala de que esta semana pois un pouco a Xunta iba a intentar abrir os horarios mirando para o fin de semana, mirando para San Xosé, e bueno, non sabemos o que vai pasar mañán. Félix me confirmaba que estábamos en seguimento, que mañán o comité se reúne, e que bueno, eu penso que se nos quedamos nos 10 non nos van a pechar, non nos van a perimetrar, incluso que nos deixarían estar no nivel que estamos. Todo depende destas horas. Ele me dixo que iban a estar atentos ao que pasaba hasta o martes. E, bueno, mañán quedei eu precisamente de chamalo a mañán, antes de ter esa reunión do comité. Mañán sí que sabremos o que vai a pasar. San Cristovo de Cea conta cun caso positivo e os demais concellos da comarca, Beariz, Oirixo, Piñor, Punsín e San Amaro, están libres de coronavirus.
En canto aos concellos da comarca do Ribeiro amosan bastante estabilidade. De feito, hoxe non hai ningunha variación con respecto ás cifras que rexistraban onte. Neste caso, tamén hai 5 concellos da comarca que non teñen ningún caso de COVID-19. Ribadavia presenta hoxe o máximo da comarca unha vez máis con 9 casos activos, os mesmos ca onte tras rexistrar 10 o pasado sábado. Leiro mantén hoxe 3 casos activos, dos 5 que rexistraba o venres. Carballeda de Avia mantén 2 casos activos. Lembramos que estes 2 concellos, Leiro e Carballeda, tamén están en vixilancia dende o comunicado da Consellería de Sanidade do pasado venres, pero dende entón non houbo empeoramento. Melón mantén un caso rexistrado onte domingo. E Arnoia, Avión, Beade, Castrelo de Miño, Cenlle e Cortegada están libres de COVID-19. Galicia presenta hoxe 98 casos novos de COVID-19, pero as cifras totais baixan debido ás altas. A presión asistencial nos hospitais está hoxe máis ou menos estable, similar á desta fin de semana. A área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras baixa tamén en número de casos totais de coronavirus, porén a presión hospitalaria sube lixeiramente. Nas últimas 24 horas, a comunidade galega conta con 98 positivos novos de COVID-19, facendo que restadas as altas, os datos totais pasen os 2.682. A presión asistencial descende lixeiramente, hoxe hai unha persoa máis nas unidades de cuidados intensivos, ata 74, pero temos 6 ingresados menos nos hospitais. Na área sanitaria de Ourense, Verín e o Barco de Valdeorras continúa o descenso de casos. Hoxe hai 8 contaxios novos, restadas as altas, a cifra baixa con respecto a onte en 4 casos menos, ata os 186 casos totais. Os hospitais presentan certa estabilidade, aínda que cun leve repunte en planta. Temos 4 ingresados máis en planta nos 3 hospitais da provincia, ata os 24, e unha persoa menos nas unidades de cuidados intensivos, ata as 3. Sanidade vacinou este sábado na provincia de Ourense a máis de 1.600 persoas de entre 50 e 55 anos. En toda Galicia foron máis de 14.700 os vacinados. Un total de 14.734 persoas recibiron este sábado a vacina contra COVID-19, na que foi a primeira xornada de vacinación masiva na nosa comunidade e que tivo lugar simultaneamente nas 7 áreas sanitarias de Galicia. Arredor de 19.000 persoas con idades de entre 50 e 55 anos foron convocadas por mensaxe de texto ou teléfono móvil. En Ourense estaban convocadas 1.700 persoas en Expo Ourense e acudiron un total de 1.305 persoas, facendo unha porcentaxe de participación do 76%. No Hospital de Verín acudiron 149 persoas das 200 convocadas, cunha participación do 74,5%. En no Hospital de Valdeorras, 197 das 250 convocadas, cunha participación neste caso a máis alta do 78%. ¿Qué tal fue la vacunación? Genial, súper rápida, es que no te enterábamos de un pinchacito de nada. ¿Bien organizado todo? Sobre todo bien organizado, me mandaron el mensaje, al día siguiente me llamaron por teléfono, era una máquina para confirmar si quería vacunarme, y ahora rápido y súper claro, para mí genial. A Xunta vai a pedir ao Estado a aprobación do Plan de Sustentabilidade Turística para o proxecto de Ourense Termal. A Xunta solicitará á Secretaría de Estado de Turismo que teña en conta o Plan de Sustentabilidade Turística para o proxecto Ourense Termal. Hoxe o vicepresidente Alfonso Rueda visitou a Deputación de Ourense para reunirse co presidente, acompañado por Nava Castro, a directora da Axencia de Turismo de Galicia. O Plan Ourense a Provincia Termal, cun financiamento de 3 millóns de euros, permitirá relanzar un dos sectores claves nun momento no que o termalismo está chamado a ser un polo de atracción turística estratégico para a provincia. Plan Ourense a Provincia Termal, nun momento no que na pospandemia ou neste escenario no que xa estamos despois de cumprirse un ano desta pandemia, o termalismo revelase como non só auga, non só saúde, sino tamén un polo de atracción turística e unha das
cuestións estratégicas para a nosa provincia, para o noso territorio. Coa Xunta de Galicia vimos traballando dende hai tempo no desenvolvemento e execución do plan termal, un plan termal que tiña e contén unha serie de propostas que xa está executada a máis do 75%, pero ese novo pulo, esa nova velocidade, fomos quen no mes de agosto pasado de seguir traballando nel para pulir determinados aspectos e para relanzar algunhas actuacións a maiores, e estamos nun momento no que Xunta e Deputación consideramos que urxe facer ou darlle esa nova velocidade. De desenvolvemento que o termal, hai moitas provincias, todas elas teñen tesouros arquitectónicos, patrimoniais, gastronómicos, turísticos, pero ningunha outra co peso que ten esta provincia no ámbito termal, non só a nivel galego e a nivel nacional, sino mesmo tamén a nivel europeo. Pola súa banda, Alfonso Rueda destacou o decidido interese da Deputación de Ourense por dinamizar o termalismo como recurso turístico, salientando o nivel de coordinación alcanzado entre ambas administracións para a convocatoria do 2021. Termalismo, como ela apuntaba, é o que quería que era a Xunta de Galicia, ou se constatou, confirmar que ese interese que sempre houbo na Diputación de Ourense para fomentar e dinamizar o termalismo como recurso turístico e económico fundamental desta provincia se mantén. O digo porque o ano pasado o INORDE foi promotor dun plan que se candidatou aos plans de sustentabilidade turística que impulsa a Secretaría de Estado de Turismo. Obtivo unha, creo que moi boa puntuación, era un plan que a Xunta de Galicia, ademais, estimou como aqueles que merecían o seu apoio, polo menos o seu apoio máis forte. Pasaron uns meses, supoño e de supoñer, e o comentábamos hoxe na xuntanza tamén, que haberá algunha reformulación dentro dese plan que se fixo ano pasado, pero o xeito fundamental e o fondo que potenciar os recursos termais, xisto como recursos turísticos, nun momento ademais en que eu agardo que progresivamente, coa mellora da situación sanitaria, asistamos a un resurdimento do turismo e que vai buscar a partir de agora, eso está claro, neso coinciden todos os expertos, pois valores turísticos e ofertas turísticas que van a adquirir cada vez máis potencia relacionadas coa natureza, cos espacios abertos, e creo que o termalismo relacionados cos recursos sanitarios aplicados ao turismo, creo que o termalismo cumple como poucos todas esas finalidades e, polo tanto, creo que se o ano pasado había razóns para ese apoio, este ano moito máis fundamentadas. Por tanto, me alegro de que dende a Diputación de Ourense se siga apostando decididamente por este recurso turístico, igual que a Xunta de Galicia, e creo que teñamos que estar coordinados e combinados de cara a esa próxima convocatoria. O Concello de Maside está a executar unha das principais reformas deste ano co cambio do saneamento e a mellora da rúa principal. Unha das apostas fortes do Concello de Maside plasmada nos seus orzamentos é a reforma total da rúa principal. Dende a pasada semana están en marcha estas melloras que consistirán en retirar totalmente auga e saneamento, a instalación de novas beirarrúas e novo asfaltado. Segundo o seu alcalde José Manuel Iglesias, esta reforma era algo xa moi necesario dada a situación na que se topaba esta rúa. Entre outros temas estarán hoxe en riba da mesa no noso programa de entrevistas a Cotío con María Muleiro, no que van a falar tamén co alcalde sobre o novo polígono compartido co Carballiño. Esta semana mesma pasada, se empezou a obra máis grande que se vai a facer este ano, que a reforma total da rúa principal. Eu estuve reunido ca empresa os obras da semana pasada, a empresa, a verdade é que ten unha grande disposición en deixar esas obras ben, van a retirar totalmente tanto agua como saneamento de pluviales, unhas beirarrúas novas, un asfaltado novo, e les ofreceron que no proxecto estuvemos revisando, non viña unha partida para deixar canalizacións previstas para internet ou para electricidade soterrada, para nun futuro, con outra axuda, soterrar todo o cableado tanto de telefonía como de electricidade, como nun futuro a fibra e internet. Pois eles ofreceron a deixar ese tubo tamén. Hai moi boa sintonía ca empresa, parece que a obra, pedíndolle disculpas, eso sí, os veciños que van a ter
durante estes 2-3 meses unhas molestias, está claro. Lle pedimos de aquí paciencia e un pouco de comprensión ca empresa, pero tal como están montando, abren, pechan zanjas cunha axilidade moi boa, entón vemos que esa obra é moi importante e se está facendo a moi bo ritmo. Esta fin de semana unha pelea entre varios mozos no centro do Carballiño saldouse cun deles ferido nunha man e cos cristales rotos nun establecemento próximo á pelea. Este pasado sábado pola tarde, varios mozos comezaban unha pelexa na rúa Perfectino Viéitez. Segundo testemunhas dos feitos, neste altercado víronse implicados polo menos 5 rapaces, dos que un deles resultou ferido con varios puntos de sutura nunha man. Entre outros desperfectos, tamén sufriu danos o escaparate de cristaleira dunha carnicería ubicada nesa mesma rúa. A min chamaronme por teléfono dicíndome que había unha luna rota e que viñese hasta aquí, que a ver para arreglar eso. E cando cheguei aquí, pois había aquí xa estaba a Policía Local, estaba a Guardia Civil, parecía ser que tiñan xa identificado a persona que produciu a rotura, e nada máis, chamamos ao cristaleiro para que non viñase a cambiar, e xa na mesma noite o deixamos cambiado. Eso non sei, eu chamei ao seguro, o seguro agora será o que actúe en consecuencia, claro. Supoño que se o teño identificado, pois terá que pagar o que o rompeu. A Policía Local desprazouse ata o lugar sen dar demasiada importancia aos feitos. Alegan que, aínda que se congregou xente ao redor, parecían máis implicados dos que eran. Tamén se achegou a Garda Civil. Que cando se trata un altercado onde participan moitas persoas, 5 contra 5, 6 contra 6, parece unha multitud de xente peleándose, pero logo o resultado, como antes o resultado non é tampouco gran cousa, é peor que se pelean 2 persoas só e acabaron 2 lesionados graves, a que se pelean 10 contra 10 e non é lesionados, tampouco é... Sí, é certo que é llamativo, que crea certa alarma, que pode dar outros comentarios, pero que é o resultado da pelea non é alguna rota e 2 pontos de sutura. Non é mau, tampouco é unha cousa que preocupe moito. Ademais desta incidencia, a Policía Local considerou esta unha fin de semana tranquila. Entre as tarefas que se están levando a cabo está o control do cumprimento das medidas, sobre todo a comprobación da instalación dos códigos QR na hostalería. En liñas xerais, a Policía asegura que os locais están cumprindo co comprometido. Como o pasado fin de semana, o que dedicamos o tempo a inspeccionar os locales de hostelería e restauración, que é o que nos pide a Xunta de Galicia que fagamos, 2 veces por semana por menos. Entonces, como xa vencía a moratoria que puso a Xunta de Galicia para ter os QRs, que é obligatorio que teñen os restaurantes e bares nas portas, indicando esa forza, fixemos a segunda comprobación a moitos dos bares e dedicamos por moito tempo a isto. É certo que creo que pode haber algo que pulir, pero en realidad que irá ben, que están contemplando ben os aforos, que a xente no seu propio local pois está distribuindo ben as mesas e sillas, tanto no interior. Recordar que o interior son o 50% do aforo total, o 30%, e na terraza o 50%. E basicamente estivemos dedicados a isto. Unha das cousas que reclaman as autoridades é que o peche dos locais hostaleiros sea ás 6 da tarde. Con motivo do servizo para levar, estanse a producir aglomeracións e reunións fora dos establecementos. Esta é unha das infraccións máis frecuentes. Ás 6, pois, con esta media tinta del despacho a domicilio, pois nos quedamos todos un pouco colgados, ao ser claros nos decretos, ao ser claros nas intervencións nosas, é o que pasa, e é o que nos está dando. Parece que non se entendeu ben, non se entende ben o que significa para llevar a domicilio. Entonces eso nos está generando o que todo o mundo sabe, que en moitos sitios, nos sitios de sempre, pois con xente fora e pasan cosas como estas.
E hoxe 15 de marzo foi o último día para utilizar o bono comercio Carballiño Contigo, unha iniciativa que chegou a 2.000 veciños en forma de tarxeta e que foi todo un éxito de participación. Hoxe día 15 remataba esa prórroga para consumir o bono comercio Carballiño Contigo nos locais da vila. A súa data límite era en febreiro, pero a raíz dos peches perimetrais e das limitacións a causa das medidas sanitarias, tanto o Concello como o Centro Comercial Aberto, organizadores desta iniciativa, decidiron ampliar o prazo. Esta tarxeta púxose en marcha antes de finais de ano. Puxéronse a disposición de veciños e persoas de fora do Carballiño 2.000 tarxetas que tiñan de saldo 50 euros, dos cales 25 eran aportados polo usuario e os outros tantos polo Concello. Con esta idea pretendíase potenciar o consumo de proximidade e por parte da Administración hai o compromiso de volver a repetir de cara a primavera. Espazo Común vai a propoñer no vindeiro pleno que haxa un acordo por parte do Concello para ceder un local ás Difica. A Asociación de Persoas con Discapacidade Física e Orgánica do Carballiño e Comarca levan xa varios anos de constante crecemento. Segundo cifras facilitadas por eles mesmos, son máis de 100 persoas as que atenden de xeito regular. A formación recorda que levan xa case un ano nun pequeno local do Concello cedido por Espazo Común. Vense na obriga de facer o alugamento ou pedir prestados locais para poder seguir traballando. Despois de diferentes conversas con eles, o Concello pensou en cederlles un espazo da estación de autobuses cando fose cedida e acondicionada pola Xunta. No caso de non ser isto posible, a curto prazo, Espazo Común pide que se elabore unha listaxe de posibles lugares para que realicen a súa actividade. Dende a directiva de Asdifica, meses atrás xa pedían colaboración con esta necesidade nunha entrevista na nosa canle. Pero despois noto aínda que as persoas con discapacidade do que é toda a comarca aínda non está polo plan de decir, pois vamos a apoiar unha asociación, vamos intentar que teña un sitio, un local propio para poder nos acceder a él cando nos queiramos, se nos fai falta calquera cousa. Esta é unha loita que non é solamente de 5 ou 6 ou 50 que somos. Claro, que se non temos local, que se non... Din eles, pero buscamos un... É que non podemos buscar un porque non nos damos mantido. É que non é buscar un e topalo xa. É que hai que pagar o aluguer, hai que a luz, hai que pagar o profesorado. Non é chegar e dicir, bueno, pois vamos facer a lingua de signos e ala. Non funciona así. Non funciona así. Entonces, é un pouco drástico todo. E eu penso que para toda a comarca viña e ven o que fora un local, porque tamén temos as cousas de fisioterapia guardadas nun garaxe. Unha pena, a verdade que unha pena, que bueno, que calquer día humedences ali, escarallas e se acabou. Esta fin de semana houve unha nova manifestación en contra do proxecto mineiro Alberta 1 que afectará a concellos como a Beariz e Avión. Preto de medio centenar de persoas concentráronse esta fin de semana en Portela da Cruz, fronteira entre os concellos de Beariz e Alhama, convocadas pola plataforma SOS Suído Seixo. A finalidade desta manifestación é a de pedir a caducidade do proxecto de extracción mineira chamado Alberta 1. Entre os concellos nos que se prevé que se actúe dentro deste proxecto atópanse Beariz e Avión. Meses atrás, veciños destas zonas alertaban das posibles causas ambientais que produciría esta extracción, ubicada preto dun río e de zonas de gando. Exixían que a Xunta de Galicia pedise un informe medioambiental e que paralizase este proxecto. A Administración Autonómica denegou a concesión para a extracción de minerais a causa dun informe negativo emitido pola Confederación Hidrográfica Miño-Sil. O municipio de Bóboras tivo este pasado venres pola noite un movimento sísmico. A terra tremeu con 2,6 graus na escala de Richter. O epicentro estivo no Penedo.
A terra volveu tremer esta fin de semana, aínda que de xeito leve. Nas últimas semanas xa se registrara algún terremoto pequeno na nosa contorna. Neste caso foi a primeira hora da noite do pasado venres. O Instituto Xeográfico Nacional sinala que en torno ás 9:30 da noite tremeu a terra en Boborás cun terremoto de magnitude 2,6 e con epicentro no lugar do Penedo, a 20 km de profundidade. Ribadavia vai a reformar a Praza da Porta Nova, que dá ademais acceso ao casco histórico e ao campo da feira. Ribadavia afrontará a reforma dun dos lugares máis emblemáticos da súa zona histórica, o entorno da Porta Nova. Unha das mellores conservada contará cunha praza renovada, unha fachada nova e pavimento en pedra, bancos e nova iluminación. Esta actuación pretende devolverlle o valor e a estética que merece unha zona con este legado histórico. Ademais, está próxima ao campo da feira, lugar de referencia para veciños e visitantes, o ser colindante coa zona de autocaravanas. O custo deste proxecto é de 80.000 euros, para as que o Concello contará coa axuda económica de outras administracións que aportarán o 70% do seu investimento. A Xunta de Galicia vende a adxudicar a redacción do proxecto para realizar a iluminación da ponte da Esperela sobre o río Avia na estrada O209 no Concello de Leiro. Esta actuación foi adxudicada por algo máis de 18.000 euros e cun prazo de 6 meses para redactar este proxecto. A ponte está construída enteiramente con perpiaños de granito, consta de 5 arcos rebaixados e 4 tallamares. As luces dos arcos son de 15 metros e as pilas teñen 2 metros de ancho. Redactarase un proxecto constructivo que analice e valore a situación actual da ponte, o seu valor como elemento no entorno para propoñer distintas actuacións de iluminación. Hoxe día 15 de marzo é o Día dos Dereitos do Consumidor. Esta data foi establecida no ano 1962 grazas ao presidente norteamericano John Kennedy, que decretou que todas as persoas sen distinción de clases teñen o dereito a desfrutar de certos beneficios como consumidor. A partir de 1983 instituíuse esta data e 2 anos despois as Nacións Unidas decretaron a protección aos consumidores. Deste xeito, todos os cidadáns teñen dereito a elixir a adquisición de produtos competitivos, a satisfacer as súas necesidades básicas, a ser compensado e escoitado. O Arenteiro volveu esta fin de semana a xogar no Espiñedo e volveu a ter unha victoria, aínda que o Pontellas fixo xudar os verdes. O Arenteiro solventou non sen dificultades o seu partido fronte ao Pontellas, o primeiro de novo no campo do Espiñedo. Os visitantes adiantáronse no marcador, transformando Nando un penalti en gol no minuto 21. A primeira parte non foi moi atinada para os verdes. Antes do descanso, Germán aproveitou para anotar o empate 1-1 no minuto 40. Na segunda parte, o equipo de Fran Justo dominou o encontro e puido anotar outro tanto que lles daba vitoria da man de Silla no minuto 50. Os carballiñeses conseguen outro triunfo e 3 puntos máis que os manteñen líderes na táboa. Mañá martes continuaremos no Carballiño cunha xornada solleira e cos ceos despejados e con temperaturas que continúan sendo altas, 19 graus de máxima e 3 de temperatura mínima. Día espléndido mañá tamén para martes no Concello de Ribadavia, cos ceos despejados, algún pequeno intervalo nuboso pola mañá. Temperaturas que continúan a subir, chegaremos mañá martes en Ribadavia aos 21 graus de máxima e aos 4 de temperatura mínima. E como non todo vai a ser coronavirus, dende aquí tamén queremos enviar os parabéns ao gañador, ou gañadora ou os gañadores do segundo premio da Lotería Nacional deste sábado día 13, que foi vendido ese décimo no bar Lérida do Carballiño. Os gañadores reciben 12.000 euros dese décimo, así que dende aquí, parabéns para él, ela ou eles. Aquí rematamos este informativo e xa saben, como sempre, poden seguir estando informados a través da nosa página web www.badalnovas.com, tamén na nosa página de Facebook. Agora lles deixo con María Muleiro, o noso programa de entrevistas a Cotío, neste caso, vai a estar co alcalde de Maside, con José Manuel Iglesias. Que teñan unha moi boa noite e ata mañá.